un novo libro que está, por así decirlo, ambientado en Chantada, como sempre en Castro Candás, que é outro asunto de Chantada, nun pueblo imaginario que é a Lucenza, que é tamén un transulto que podía ser calquera aldea de Chantada, e esta vaca contanos toda a súa historia, desde que naceu nunha corte hasta que a levaron para o establo, non? E polo medio, pois, é unha vaca, a cachorra, que así se chama a vaca, que ven ao folión de carros, tirar polo folión de carros, que ven ao concurso gandeiro, que ven á feira. A historia completa coñecerémola a través do libro que o escritor presentará este venres na Casa Sindical de Chantada ás 8:30 da tarde. Memorias dunha vaca amarela é a novela que o xornalista chantadino nos adiantaba nestas palabras hai un par de meses e que agora ve a luz editada por Hércules. A protagonista desta obra, a cachorra, conta a evolución da sociedade rural galega e dos acontecementos durante uns 30 anos, dende a mirada da vaca do país, que tamén representa a nosa realidade. É a mesma vaca que aparecía na exitosa obra de Afonso Eiré Eu tamén fun coas vacas. O universo desta vaca está colmado de personaxes humanos que tamén reflicten a historia que se quere contar, tratantes, políticos, sindicalistas e todo tipo de personaxes que aparecen nesta agardada novela. O acto de presentación deste venres contará ademais coa actuación de Francisco Romualdo, que interpretará para os participantes os seus cantares de cego.